4 medios de comunicación en lingua galega escolleron por nome un composto orgánico requerido por un organismo para o seu normal crecemento e saúde, vitaminas. O organismo é Galiza, é dicir, somos nós. Vitaminas para o galego nace dunha preocupación: a situación da nosa lingua, o descenso no seu uso, unha preocupación que comparto. Síntome violentada polas políticas lingüísticas, polos poderes políticos e económicos que, golpe tras golpe, me obrigan a sair da rúa a defender vivir na miña lingua. Violencia que xercen tamén a través do exército de desclasadas que conseguiron armar para defender unha invasión que lles nega a súa historia. Pero teñen batallas perdidas. En cada paleofanante que marcha dunha vila a cidade na que non fai unha soa amiga que fale en galego ou que ten un traballo no que preferirían que falase español, pero que non cede. En cada neofalante con inteligencia política ou con conciencia de clase tamén. E perden unha batalla cada vez que nace ou que non desaparece un medio na nosa lingua. Vitaminas para o galego afírmase na seguridade de que o galego non é un obstáculo para se comunicar cun público consciente e amplo. Un público consciente quere dicir tamén crítico. Non estou aquí, espero, para defender un empresariado que precarice xornalistas. E sei que algunhas destas vitaminas naceron, construíronse a medra do voluntarismo e da militancia e de moitas horas de traballo, pero non é por vontade propia. Penso que a ninguén se lle escapa xa que a administración pública e os poderes económicos premian aos medios de comunicación en español. Sabemos tamén que dominan os medios públicos na nosa lingua e agora vai a privatizalos ou mesmo a eliminalos. Nos últimos anos vimos fechar medios semellantes aos que hoxe nos convocan. Sabemos que estas vitaminas para o galego non o teñen fácil, pero teñen empeño. E con público consciente agardo moito deles. A máis de que me falen e de que me informen na miña lingua, eu quero pedirles que conten os tempos duros que vivimos, que den espacio ao debate e á investigación, que nos fagan máis inteligentes e que nos entreteñen, sí, pero sen deformarnos. Deste proxecto colectivo, desta unión de forzas que é Vitaminas para o galego, vai nos falar o Valdo Cerqueiro de quepasanacosta.com.